anunciadas. Esa é a mostra de que estamos ante un goberno que xestiona. Unha das cuestións máis salientables é a decisión de impulsar un plan contra o absentismo laboral. Unha decisión difícil, pero que un goberno responsable debe afrontar os problemas do seu pobo. E isto é evidente que neste campo existe un problema. Ante todo, quero que quede moi claro que as baixas laborais son un dereito de todos os traballadores e traballadoras. Non me gusta que ninguén poña isto en dúbida. E o Partido Popular tampouco nin o fixo, nin o fai, nin o fará. Dito isto, o Goberno que lidera o presidente Rueda está a traballar xa de cheo na xestión do control das incapacidades temporais dun xeito máis eficiente. É evidente que hai que atallar esta situación e, ante os intentos da oposición de botar abaixo o traballo de quen se preocupa polos galegos, as cifras falan por sí solas. E eu voulles citar algúns datos. A peche de marzo, revisáronse máis de 126.000 procesos de baixa laboral que deu como resultado a alta de 30.100 persoas. A afectación das baixas sitúase en Galicia por riba dos 2.200 millóns de euros. E cada día non van traballar ao redor de 70.000 persoas na nosa comunidade. O absentismo laboral é unha realidade con notables consecuencias sociais e severo impacto na produtividade. Abordalo, polo tanto, require rigor e tamén responsabilidade de todos, incluído tamén a Administración do Estado. Que fará o Goberno galego? Pois, miren, xunto cos axentes sociais, vai analizar as causas e consecuencias das baixas laborais dende o máximo respeto aos dereitos lexítimos dos traballadores e traballadoras e deseñarase un plan integral escoitando o diálogo social. Para que? Pois para reducir o seu impacto, reforzando a prevención de riscos laborais e mellorando o benestar laboral. Galicia tomará medidas en beneficio dos pacientes, dos profesionais médicos e daqueles que prescriben a baixa da Administración que financia a prestación. Crearánse unidades especializadas como apoio aos médicos de atención primaria das baixas por doenzas máis comúns e máis prevalentes, a saúde mental e as muscoesqueléticas. Mellorarase a colaboración xa existente coas mutuas para axilizar probas e reducir o tempo de baixa nos procesos de control e seguimento das baixas. Por iso, as baixas laborais importan e moito, e Galicia traballa por un sistema máis áxil e xusto para todos. Resulta curioso que a oposición trate de desmontar un relato riguroso para ir unha vez máis en contra do Goberno galego, sen importarlle o que de verdade importa, mellorar a calidade de vida das persoas. E aquí gustaríame tamén desmontar certos bulos, non? Porque Galicia non cuestiona o labor dos médicos de atención primaria. Non se sinala a quen está lexítimamente de baixa e non se dá de alta a quen estea enfermo. E eses son os bulos que intentan verter o Bloque Nacionalista Galego e a señora Ana Pontón, que lonxe de preocuparse polas necesidades reais da xente, pois soña cunha Galicia que non representa a maioría dos galegos e das galegas. Esa Galicia, por moito que lle doa a ela e os seus xefes da UPG, é a Galicia pola que traballa o presidente Rueda. Como sempre, o BNG está facendo o seu traballo, que é dicir non. E iso sí, en Galicia, solo en Galicia, porque en Madrid aplauden todo o que o goberno do señor Sánchez di alí. Como sempre decimos, moi mansos en Madrid e moi bravos en Galicia. En vez de poñerse ao carón de Galicia, prefire aplaudir o goberno máis corrupto da historia de España. Ese que está máis preocupado en arranxar os seus problemas e os seus pleitos xudiciais que en traballar pola cidadanía e por resolver os problemas dos cidadáns. Imagínense como están as cousas que García Page define o goberno de Sánchez e os seus socios como un goberno vexetativo que ocupa as institucións. Moi mal deben de estar facendo as cousas para que os seus se desmarquen dunha maneira tan directa. E é a ese goberno vexetativo ao que apoia o Bloque Nacionalista Galego.
Eses que non queren aceptar que abordar os problemas das baixas laborais tamén atinxe ao Estado. E é o que debe de actuar tamén con responsabilidade e rigor. Responsabilidade e rigor que deixan claro cos seus feitos que non saben o que significa. A señora Yolanda Díaz xa dixo antes de coñecer o plan, de coñecer as medidas e de coñecer nada, pois que eran inconstitucionais e que ela iba a recurrir eso porque Galicia estaba a invadir competencias. Insisto, sin coñecer ningunha soa medida. O secretario de Estado de Traballo, o señor Joaquín Pérez, tamén falou de que se estaba perseguindo aos traballadores enfermos. E mentras eles deixan estas declaracións que os retratan, diferentes medios de comunicación de diversas liñas editoriais recollen como medida proposta polo Goberno central, insisto, polo Goberno de España, do que forman parte tanto a señora Díaz como o señor Joaquín Pérez, pois falaban de medidas para o control aos traballadores con 2 ou máis baixas nun ano como solución para reducir o impacto das incapacidades temporais en España. Como ven, o Goberno central, unha vez máis, non é capaz de poñerse de acordo nin entre ministerios. É unha mostra máis do seu desgaste e da súa mala xestión. Non hai moito tempo tivemos outro exemplo. Recordan vostedes cando convocaron aquel Consello de Ministros extraordinario para aprobar medidas para paliar os efectos da guerra de Oriente Medio e tiveron que retrasalo horas por falta de entendemento entre os ministerios. Unha absoluta vergoña. Pois ben, fronte a todo este caos e as leccións que intentan dar os que menos leccións poden dar, o Partido Popular de Galicia está ao carón da xente, abordando os problemas, buscando e aportando solucións, traballando pola Galicia do progreso, traballando pola Galicia calidade. Ben, moitísimas grazas, quedo a súa disposición por si queren facer algunha pregunta. Como vai mellorar a vida do benestar laboral dos traballadores que as mutuas teñan máis potestade para facer probas diagnósticas e para recomendar unha alta que a Administración autonómica xa dixo que vai tomar en consideración? Miren, o traballo que as mutuas xa se está facendo. O propio Goberno de España impulsa ese traballo coordinado cas mutuas. E, por tanto, creo que aí estamos todos os partidos políticos de acordo, non? Senón o Goberno de España, liderado por o Partido Socialista e partidos de esquerda radical, pois non tería feito esas propostas e recomendacións. Dito isto, calquer medida que supoña facer máis probas diagnósticas ás persoas que poidan estar enfermas para mellorar e axilizar o seu diagnóstico e, por tanto, a súa recuperación, a nos parecenos ben. Sí, sobre outra cuestión de actualidade, que son as preguntas deste tema, que non sei, sobre a moción de censura de Lugo, quería preguntarle se vostede, como número 2 do Partido Popular, pode garantizar que non se vai mellorar de ningún xeito o cargo ou a situación política da edila que apoiou o moción de Lugo? Da edila trans. Ben, a ver, en primeiro lugar, eu quero decir que a esquerda, a hipocresía da esquerda non ten límites, non? A primeira moción de censura que se presenta cun tránsfuga é no Concello de Noia. Presentan ao Partido Socialista e o Bloque Nacionalista Galego cun tránsfuga do Partido Popular. Un tránsfuga que hoxe é tenente de alcalde, concelleiro de Policía de Seguridade Cidadá, forma parte da Xunta de Goberno local, da que antes non formaba parte, e, por tanto, incumprindo a normativa, é dicir, mellorando a súa situación política e económica. Eso pasa no Concello de Noia cun alcalde socialista que chegou á alcaldía cun tránsfuga do Partido Popular. E parece que agora o Partido Popular vai perpetrar un golpe de Estado en Lugo, facendo o mesmo que se fai en Noia. E o Partido Popular en Lugo ten 12 concelleiros, ganou as eleccións, e a correlación de forzas é 12-8-5, é dicir, a mesma correlación de forzas que en maio de 2023, porque parece que aquí desapareceron concelleiros e nós nos aproveitamos desa situación como se fóramos lores
cando aprobou un orzamento por unha baixa médica dun concelleiro do PP. Pois non, neste caso o problema é outro. Miren, todos os funcionarios teñen dereito a optar a prazas dentro, se cumplen as condicións para optar a esas plazas. Pois igual que o fillo do alcalde de Lugo optou a unha praza onde mellora as súas condicións económicas na Deputación de Lugo, pois calquer outro funcionario podería optar a outra praza en Comisión de Servicios onde, aínda que non mellorara as condicións económicas, podería optar. Pero parece que iso é delito. É delito. É delito se o fai outra persona que non sexa o fillo do alcalde de Lugo. En calquera caso, María Reigosa, eu quero reiterar aquí que María Reigosa dixo que ela non tiña intención de optar a esa praza. Dito isto, podemos falar de máis cuestións, de máis cousas que dixo tanto o Partido Socialista como o Bloque Nacionalista Galego, que están enfadadísimos porque perden a alcaldía de Lugo. E eu os entendo, Pero mire, quen gañou as eleccións en Lugo foi o Partido Popular. E se María Reigosa, que era concelleira do Partido Socialista, que iba no número 11 da lista do Partido Socialista, por tanto, en postos de salida, porque lembremos que a maioría absoluta en Lugo era de 13, salvo que Lara Méndez xa dera por perdida a alcaldía antes de enfrentarse ás eleccións, ás urnas, non? A partir de aí, pois é unha concelleira do Partido Socialista que estuvo na directiva con Valentín, o anterior secretario xeral do Partido Socialista, é unha persona socialista que chega a un posto sube no posto na lista, porque a señora Lara Méndez perde as eleccións en maio do 23 e 7 meses despois decide optar polas listas autonómicas e marchar de Lugo para o Parlamento de Galicia. Ben, pois Lara Méndez elixiu o Parlamento frente a Lugo e esa foi o primeiro punto de inestabilidade do Concello de Lugo e do Goberno Municipal de Lugo. Intentaron primeiro dicir que nos estábamos aproveitando dos mortos. Eu sobre isto quero dicir unha cousa. Os únicos que se están aproveitando dos mortos e que están intentando vincular a súa incompetencia, a súa falta de xestión e o seu desgoberno na cidade de Lugo é o Partido Socialista e o Bloque Nacionalista Galego. Pero especialmente o Partido Socialista, que no último pleno do mes de marzo, que se celebrou o 26 de marzo, cando faltou ao pleno por enfermedade grave unha concelleira socialista, fixeron unha comida onde se puxeron estas camisetas que decían: se afunde o barco, convertémolo en submarino. Creo que a familia desa concelleira non lle fixo ningunha gracia esta fotografía. Si queren seguir sacando os mortos para tapar a súa incompetencia, alá eles. Nós non imos entrar nese fango que queren eles meter. E agora, pois, temos outro fango. E é unha manifestación que van celebrar o venres na cidade de Lugo. Unha manifestación impulsada polo Partido Socialista, onde veíamos como a alcaldesa Inés Rei, por certo, a única condenada por transfugismo nas grandes cidades de Galicia, pois rasgaba as vestiduras en contra do transfugismo e mandaba unha carta aos militantes do Partido Socialista ofrecendo autobuses para asistir á manifestación de Lugo. É dicir, van encher Lugo con militantes do Partido Socialista de toda Galicia, pretendendo enganar así a cidadanía de Lugo e dicir que Lugo está indignado. Non, o que está indignado é o Partido Socialista, pero con que se tiñan que indignar era ca súa falta de xestión e co seu desgoberno. E eu, permítame que diga que eu a isto gustaríame chamarlle moción de impulso. Moción de impulso que onte vimos claramente cando o Partido Popular, o Grupo Municipal do Partido Popular de Lugo,
presentou, xunto María Reigosa e con Elena Candia á cabeza, máis de 40 medidas, concretamente 45 medidas de impulso para Lugo. Medidas destinadas a mellorar a vida dos lucenses. Medidas destinadas a acabar co desgoberno e co bloqueo das políticas de acción na cidade de Lugo. Medidas para impulsar cuestións tan importantes como as preocupacións dos veciños e das veciñas, que a un alcalde e a un concelleiro ou a unha concelleira, os veciños é o único que lle piden, que arranxe os problemas máis cercanos e máis inmediatos. E iso foi o que vimos onte na roda de prensa dos concelleiros e concelleiras do Partido Popular de Lugo e da nosa candidata á alcaldía e futura alcaldesa de Lugo, Elena Candia. Insisto, unha moción de impulso para mellorar a situación de Lugo, unha moción de impulso para mellorar a vida dos lucenses, tanto no máis cercano como pode ser arranxar unhas aceras ou arranxar os barrios, como a posta en marcha de cuestións tan importantes como o servizo da axuda no fogar ou outras cuestións que lle preocupan aos lucenses e que, como o Partido Socialista de Lugo estaba a outra cousa, facendo comidas, poñéndose camisetas, dificilmente podían atender as necesidades dos veciños e veciñas. E quedou claro onte que Elena Candia coñece perfectamente todos e cada un dos problemas que teñen os lucenses. E quedou absolutamente claro que o Partido Popular en Lugo ten un plan de rescate para Lugo. E, por tanto, con ese plan de rescate fixeron esa moción de impulso que eu estou convencida de que nun ano os veciños e veciñas de Lugo valorarán positivamente nas próximas eleccións. E si onte a mera convocatoria da ronda de prensa que houve con Elena Candia comparecendo con Reigosa para presentar esta moción de impulso como a redefine, vostede tivo tamén unha foto moi simbólica cando se uniron as mans. Entendo que para o Partido Popular María Reigosa, con independencia de que se integre, de que non se integre no goberno, porque non pode por lei, vai ser tratada como unha compañeira máis, iso un pouco na clave de Lugo, como unha compañeira máis o servicio do Partido Popular. E en clave autonómica, non sei se marcan algún prazo para os movimentos que van ter que facer na mesa do Parlamento de Galicia. Mire, María Reigosa, cando entra como concelleira, ela conta nunha entrevista que lle fixeron estes días, ela conta que leva unha decepción moi grande porque impiden que ela poda facer unha labor de concelleira ao 100%, intentan obrigarlle a firmar facturas que non tiñan os informes favorables de intervención e, por tanto, estamos falando casi dunha actividade delictiva. Mesmo ela conta que o alcalde lle di que colla uns días libres e así as firma el. Ese é o modus operandi no Concello de Lugo, porque cando Rubén Arroxo, o do Bloque Nacionalista Galego, tamén ten que firmar algunha cousa que non ten o informe favorable dos servizos de intervención ou dos servizos xurídicos, pois o alcalde deixa a alcaldía, temos visto o caso de que deixou a alcaldía 3 horas para que Rubén Arroxo pudera el firmar as súas trapalladas, voulle chamar así. María Reigosa, que é unha funcionaria do Grupo 1, unha persona seria, unha persona que pode aportar, eu creo que moito, a Lugo, pois tanto o Grupo Socialista como o alcalde impedíronllo. En ese contexto, eu creo que viu en Elena Candia e no Grupo Popular pois unha posibilidade de servir aos veciños de Lugo e de aportar algo positivo ao Concello de Lugo. En ese contexto, pois creo que se sinte cómoda traballando co Partido Popular de Lugo e para nós todo o que sexa favorecer os intereses dos veciños e veciñas de Lugo é benvido. Na segunda pregunta que vostede me facía, pois mire, o pleno da moción creo que ten que ser o 7 de maio, nese momento deben unha incompatibilidade de Elena Candia para ser diputada e alcaldesa. A partir de aí, nos iniciaremos os movementos de cambio na mesa do Parlamento. Teñen previsto algún perfil, non sei se pensa manter que se tamén unha muller e procedente
ou van ampliar este De momento non temos ningunha decisión tomada, verémolo no seu día. A fortaleza do Partido Popular é que temos canteira e temos moitas persoas que están preparadas e en disposición de poder ocupar ese ou calquera outro posto que pudera quedar vacante nun momento determinado. Aproveitarán, farán un recambio puntual sobre deste o que vai quedar na mesa do Parlamento ou plantexanse facer unha redefinición máis ampla? En principio ese, pero a veces un cambio provoca outros en cadena. Mentras non teñamos decidido quen vai ser a persoa que ocupe ese lugar, pois non lle podo contestar máis concretamente esa pregunta. Non sei se podería haber afectado o presidente do Parlamento. Home, a presidencia do Parlamento non ten ningunha duda de estar en cuestión, vamos. Fala de inestabilidade en Lugo, falta de xestión, desgoberno, que justifican a moción. En termos semellantes, refírense ao goberno de Santiago. Non sei se despois do que aconteceu en Lugo pode ser unha moción de censura en Santiago ou esa porta está pechada? Mire, en Santiago xa propusemos unha moción de censura para acabar con este goberno no seu día e incluso lle ofrecimos a alcaldía a Mercedes Rosón e non a quiso coller. Por tanto, a posibilidade que tiña o Partido Popular de cambiar o goberno desastroso de Santiago de Compostela, pois no momento en que tuvemos esa oportunidade, como tiñamos agora en Lugo, pois tiñamos a obriga, tamén como forza máis votada e como partido que gañou as eleccións en Santiago, de explorar esa posibilidade. Explorouse, pero no outro lado non houbo esa receptividade. Vese que ao grupo ese de non adscritas, o Partido Socialista, en Santiago, lles gusta a xestión que está facendo a señora Goretti San Martín. Bueno, eu diría máis ben a mala xestión, pero como eles se sinten cómodos nese tipo de desgoberno e inacción, resposta aos problemas, pois entendo que tanto as non adscritas como o Partido Socialista se sintan cómodos nun goberno desastroso de Goretti San Martín. Está pechada entón esa porta ata as municipais? Bueno, se a queren volver a abrir, están nas súas mans, pero nos, dende logo, que xa o exploramos e xa o ofrecimos. Non depende de nós. Se de nós dependera, teña por seguro que Goretti San Martín non sería a alcaldesa que Santiago se merece. Santiago se merece un alcalde como Borja Verea. Sí, en relación ao asunto está comparecendo xe Mariano Rajoy no marco do caso Kitchen. Quería saber se dentro do Partido Popular de Galicia están tranquilos en relación a esta comparecencia e se creen que o coste político por ese caso de algún xeito pois xa está pagado e isto de ter algún contra política. Mire, Mariano Rajoy acude a ese xuizo como testemunha. E o coste político desa situación, Mariano Rajoy xa tivo o coste político máis alto que pode ter un político, que perder as eleccións. Por tanto, ese capítulo está pechado no Partido Popular. E hoxe pois temos a posibilidade tamén de cambiar este goberno de España nas próximas eleccións xerais e sacar ao goberno máis corrupto da historia de España, que o do señor Sánchez, que ten plurimputada a súa muller, a punto de sentarse no banquillo dos acusados ao seu irmán, ten o seu exsecretario de organización no cárcere, xunto co seu asesor, ten ao segundo secretario de organización tamén, ese xa estuvo na cárcere, saiu e volverá a entrar, e ten varios ministros tocados pola corrupción, a sospeita sobre a presidenta do Congreso dos Deputados, e, se sigo así, quedamos aquí a comer, porque podía darlle moitísimos máis casos de corrupción do goberno de España, do goberno máis corrupto da historia de España. Moitas gracias.